pensamos nas fronteiras como barreiras, como diferencias culturais, non? Pero que son as fronteiras? A ver, depende. As fronteiras basicamente son un construto político-administrativo, non? Eh, e non sempre se corresponden ás áreas culturais, non? Digamos que as áreas culturais sobrepasan as fronteiras administrativas hoxe en día dos estados, non? E sobre todo cando partimos dunha concepción decimonónica que identifica Estado, nación, fronteira, unha única cultura, pois eso, por exemplo, no caso de Galicia, co norte de Portugal ou coa zona limítrofas de Oriente Asturiano e de Zamora, pois non funciona, non? Cando hai unha barreira, un accidente xeográfico, parece que eso a nivel psicolóxico ainda marca máis a fronteira, pero en sitios como temos no sur de Galicia, a famosa raya seca, non? Que xa nin existe un accidente xeográfico como un río, pois esa fronteira ficticia, así política, pero ficticia a nivel cultural, é absolutamente permeable, co cual a cultura é similar entre un lado e outro, ou, se queres, ten os diferentes matices que podemos ter pois, entre a costa, a montaña, o oriente ou o occidente de Galicia. Que elementos comuns atopamos nas festas tradicionais galegas e portuguesas? Bueno, pois falando non do que son as festas do ciclo tradicional do ano, basicamente celebramos as mesmas festas, coas mesmas ritualidades e as mesmas crenzas. Agora que estamos no ciclo das festas de Invernía, xa entrando no que sería a festa máis importante para min do calendario tradicional galego, que é o Entroido, ¿no? Eles chaman o Entrudio ou Entrudo, pois as similitudes son absolutas, non? Bueno, coas súas diferencias de figura, pero sí na celebración, no rito, na presencia destes seres, non? Destes oficiantes do Santo Entroido, no caso de Portugal, pois temos os temos caretos mascarados, un montón de personaxes, igual que temos deste lado, non? Da fronteira en Galicia, non? E siguen facendo os mesmos rituais, saindo polas casas, correndo en Entroido tal, e como se fai aquí ou se facía no ámbito rural, pero non só no Entroido, digamos que se o Entroido marca o final das festas da Invernía, que dá paso á primavera, pois empeza o fenómeno dos mallos, pois en Portugal, non? E no norte tamén se celebra os mallos, as mallas, non? Con estas construcións vexetais, non? Evocadoras do renacer da natureza, pero con detalles tan claros como por exemplo por as xestas nas portas das casas, igual fan ali, non? E se avanzamos un pouquiño máis, xa de cara ao solsticio de verán e a chegada do verán coas festas de San Xoán, pois atopamos o mesmo, as mesmas celebracións, os mesmos ritos, as cachareras, as fogueiras, os ritos purificadores co lume, os ritos purificadores coa auga, a presencia destes baños rituais, igual que facemos aquí, non? Na noite de San Xoán, na Praia da Lanzada, pois faise nas costas portuguesas, faise no Río Douro, por exemplo, esa recollida desa auga, dese orballo da noite de San Xoán purificador, é importantísimo para pasar o resto do ano ben, non? É protegido, tamén se fai en Portugal, ir polas fontes, non? Recoller eso, a flor da auga, eles chamanlle tamén un xeito similar, ou aproveitar as características tamén máxicas no sentido de que unha noite liminal, unha noite onde poden acontecer cousas que non acontecen noutras datas do ano, pois tamén está presente dentro da cultura portuguesa e da galega, por eso é unha noite propicia tamén para a adivinación, se fanse ritos de adivinación, non? Bueno, se xa avanzamos cara ao que sería xa o regreso outra vez da invernía despois do verán, e temos as festas relacionadas con este período da morte da natureza, este período escuro, asociadas aos defuntos, pois teríamos os magustos que fan os portugueses, tamén vinculados á festa de San Martiño, que San Martiño é un dos santos máis importantes no santoral galego, neste santoral policlínico que temos con santos especialistas en distintos tratamentos, non? Eu sempre digo que temos aí a sorte de ter unha seguridade social alternativa no caso de que continúen os recortes en sanidade. Pois eles tamén celebran moito o San Martiño, entre outras cousas, polo peso de San Martiño de Dumio, non? Que foi bispo e afincado en Braga, que foi a capital do reino de Galicia, que hoxe en día está
en Portugal, non? Entón, eses magostos, as castañas, o simbolismo da castaña vinculado á morte, ás almas, as ánimas tamén está presente, igual que esas crenzas de que non son a noite de defuntos, senón no período do Nadal tamén é o momento propicio para que veñan as ánimas a visitarnos a casa. En Galicia era habitual, en noite boa, non recoller a mesa pola noite para que as ánimas tivesen algo que comer, ou mesmo, hoxe en día, ainda se fai deixar pratos para eses defuntos familiares mortos que veñen nesa noite, pois de igual xeito se fai faise en Portugal, non? Sobre todo na zona norte, que é onde hai máis máis semellanzas e máis contacto, non? Entón vemos que todas, basicamente todas as festas importantes do ciclo tradicional compartimos no seu significado e incluso en ritos concretos e en fenómenos concretos, non? E despois, un dos aspectos fundamentais da cultura dun pobo é sempre o patrimonio oral. Que similitudes podemos atopar, por exemplo, no campo da mitoloxía entre Galicia e o norte de Portugal? Pois o mesmo, non? Hai que ter en conta tamén unha cuestión. Europa é moi pequeniña, é unha aldea, non? Entón, atopamos similitudes culturais que, sobre, bueno, cos países limítrofes, coas áreas culturais limítrofes moitos dentro da Península Ibérica, toda Europa, xa digo, gran parte de Europa, ou a maior parte da Europa, da Comunidade Europea, cabe casi dentro de do que sería Perú, para que non fagamos unha idea, non? Entón, hai moitas similitudes, pero claro, xa cando estamos falando dunha mesma área cultural, como é o caso do norte de Portugal, as similitudes xa son extremas e podemos falar precisamente de eso, dunha mesma cultura, dunha mesma área cultural. A mitoloxía, parte fundamental do noso patrimonio material e do patrimonio oral, que é a nosa auténtica literatura, non? Transmitida de xeración en xeración, é fundamental para entender a identidade dun pobo porque de algún xeito transmite a cosmovisión, non? Dese pobo, a súa forma de interpretar e de estar no mundo. Entón, neste plano tamén atopamos un montón de personaxes que se repiten dentro da mitoloxía portuguesa. Quizáis, ou sin quizáis, a personaxe mitolóxica máis importante da mitoloxía galega é a Moura. A Moura é un auténtico ser civilizador, entraría dentro das categorías de calquera mitoloxía, esquema mitolóxico de calquer parte do mundo, no que é un ser civilizador, un ser creador da natureza, creador da cultura, non? A Moura galega foi capaz de regalar a primeira planta de vide aos habitantes de Galicia para que pudesen cultivar o viño, non? Na visión mítica do mundo, capaz de dominar os elementos do tempo, a que xestiona os meteoros, na súa faciana de vella, é a que fai o arco da vella, é a que peneira a xiada, a que fornea o calor, a que trae as nevadas da vella, as últimas nevadas do ano, e a que construye, por exemplo, pois, o nacemento do río Miño, o Pedregal de Irimía, construindo unha moura, construye a paisaxe, non? Entón, unha figura fundamental para entender a nosa identidade e é un mito, un dos grandes mitos fundacionais. E esa figura da moura existe exactamente en Portugal, non? E de igual xeito existen os mouros que ainda que teñen un nome similar non son o mesmo, o mouro e os mouros e a moura, estamos falando de cuestións diferentes, ainda que comparten xeografías, non? E os dous sirven tamén para darlle sentido ou para construir un discurso popular para explicar pois, os restos arqueolóxicos do pasado, formacións rochosas peculiares, non? Pois estes mouros, que tamén existen en Portugal, son unha raza mítica, como existen en moitas culturas, teñen as súas razas míticas, pois os Corrigans ou outros seres míticos que existen non sei, nas Illas Británicas, ou en Irlanda, ou en Bretaña, pois nós temos ese pobo o que se lle atribuye eses restos do pasado que nunha percepción popular, tradicional, non sabían quen fixera, non? Que levan aí toda a vida, pero que non lembran os seus devanceiros, entón eso ven de tempo dos mouros, e eso foi obra dos mouros, non? Esa raza mítica que construiu todo iso, os dólmenes, as mámoas, os castros, os petróglifos incluso, e ás veces tamén castelos que non se sabe moi ben a súa orixe, ou o povo non sabía a súa orixe porque non tiña por que ter coñecementos históricos, non? Pois esa raza mítica que aínda sigue habitando baixo a coroa dos castros é a mesma a que se lle atribuye a orixe destos restos arqueolóxicos pois no norte de Portugal tamén. Incluso podemos seguir falando de outras personaxes como
o lobisome, por exemplo, o lobisomen que falan eles, non? Que, digamos que somos o epicentro da licantropía de Europa, non? Non son os Cárpatos ni nada, é Galicia, son as serras orientais de Galicia, tamén é un mito presente, moi presente no norte de Portugal, coas mesmas creencias de como se pode transformar unha persona en lobisome, ben por nacemento, por ser o sétimo fillo varón consecutivo, ou por unha mala fada, ou por unha maldición. Bueno, os fenómenos de transformación son os mesmos. Podemos falar do mundo dos trasnos, pois tamén, os trasnos, os trasgos que chaman os portugueses, incluso, con personaxes concretas como o Tardo. O Tardo é unha tipoloxía de trasno que se caracteriza por causar pesadelos e por dar un mal dormir. Esa sensación de opresión que notas no peito, de inmobilidade na noite, que fundamentalmente eso hoxe en día se sabe que é unha patoloxía do sono, que é a parálisis do sono, pero a nosa cultura, neste caso unha cultura compartida, crea unha figura mítica para explicar eso, que é o tardo, que é ese trasno, ese nano que se te pon en riba do peito, que te ten agarrado pola noite sin poder moverte cando estás realmente sufrindo esa parálisis do sono. Pois de igual xeito, esa figura existe no norte de Portugal e tamén en outros lugares, na mitoloxía vasca tamén, en moitos outros sitios, non? Pero en Portugal temos exactamente o mesmo, non? Tamén hai trucos para evitar que iso aconteza, pois, por exemplo, deixarlle un cacharriño cheo de grans, non? Porque o tardo ten unha predilección por curiosear, entón, cando ve un cacharriño, unha pota chea de gran, empeza a contar os grans e bota toda a noite contando, porque como non sabe contar máis de tres, un, dos, tres, ten que volver a empezar, entón, é un xeito de telo entretido. Lobisomes, trasnos xigantes, non? Bueno, existen en todo o folclore europeo, cíclopes, non? O lláparo, que tamén existe na mitoloxía galega e portuguesa, ese xigante, a veces antropófago, que ten un só ollo na fronte, todo o mundo das bruxas, non falo das bruxas ou meigas como curandeiras, que podemos falar, si queres, senón da bruxa como personaxe mítico, pois tamén está moi extendido, no, entre Portugal e Galicia. Bueno, poderíamos seguir falando de moitos máis seres míticos, non? E moitos máis aspectos da nosa mitoloxía, incluso metendo a presencia e a importancia de determinados santos ou santas como Santa Mariña, fundamental para entender tamén a nosa cultura con gran arraigo tamén no norte de Portugal, por exemplo, Santa Mariña das Olas en Vilar de Perdices, un santuario tamén espectacular e con unha xeografía mítica exactamente igual, uns atributos e unhas virtudes que se lle otorgan a esa santa como se lle atribuyen aquí, non? Pois recuperando un pouco a figura esa, non, da bruxa ou da meiga como curandeira, non? Galiza pois sempre estivo moi presente as crenzas e ritos ancestrais vinculados á curación e á protección. Atopamos entón tamén conexións deste eido co norte de Portugal. Claro, todo ese mundo, non, da protección, da curación, dos ritos deste tipo, igual que os coñecementos de plantas, non? Porque estamos falando un mesmo hábitat, non? Un mesmo espazo natural tamén, non? Sobre todo no norte, depois no sur hai máis diferencias xeográficas, pero todo eso que entra dentro do que podemos chamar a etnomedicina, non? A medicina tradicional dun pobo, pois tamén. Non só ritos curativos asociados a penedos, a fontes que foron cristianizadas por santuarios, non? Montañas, este tipo de cuestións, árbores, senón aspectos concretos de obxectos, non? Obxectos de poder, amuletos que atopas aquí e atopas en Portugal. De feito, cando faz un estudo é fundamental ir a outro lado da raya para documentar aspectos que igual aquí se perderon ou que necesitas contrastar, non? Pois, por exemplo, o poder da pedra do rayo, existe en todo lado, non? Esa punta do rayo co que a terra se solidifica e despois cando atopas utilizas como amuleto protector contra as tormentas ou para curar doenzas das persoas e do gando. A chispa, a pedra do trono, como queras chamarlle, existe en Portugal. De feito, teño visitado casas nas montañas do Barroso que teñen as pedras de rayo, que moitas veces son prismas de seixo cristalizado, outras veces o que son machados neolíticos pulimentados que a xente atopaba pois traballando nos campos e pensaba que era a punta dun rayo, non? Xa falaban os romanos das fulguritas e destes obxectos.
A pedra da cobra, chaman os portugueses, nós chamamos a pedra da serpe, pedra da pezoña, pedra do goxo, según as zonas de Galicia. Tamén unha pedra que se lle atribuyen propiedades curativas para a pezoña, non? Para as doenzas de pel, tamén as teñen Portugal. A pedra de Ara, que non deixa de ser unha adaptación do cristianismo deses cultos e deses virtudes e poderes atribuídos ás pedras, non? A pedra de Ara é unha anaco pedra de altar cristiano, Sí, non? bueno, sabes. Tamén fundamental nas bolsas dos adobíos, das cousas boas, na confección de talismáns, tamén en Portugal, aquí en ritos curativos, o alicornio, o famoso alicornio, non? De non ser a única zona, eu creo, de Europa onde sigue vivo a crenza no poder curativo do corno de unicornio e sigue habendo por as nosas parroquias cornos de unicornio, os supostos alicornios, porque despois chaman de alicornio a obxectos moi diversos, en todos os lados. De feito, teño unha anécdota, porque eu estive estudando concretamente, non? O tema dos alicornios en Galicia. Tive 8 anos buscando alicornios por todas as parroquias. E un día, estando en Portugal, en unha aldea da zona do Barroso, non? Perto de Montalegre, estaba comendo co padre Fontes, que é un gran etnógrafo portugués, non sei como saiu o tema, e se queda mirando e me dice, pois eu teño 2 copos de alicorno, o sea, o alicornio, non? Que é o corno do unicornio que se utilizaba para facer poderes curativos, tamén se utilizaba na Idade Media e no Renacemento para facer copas que filtrarían o veneno que podían ter o viño, non? Sobre todo príncipes, as élites, os reyes que tiñan perigo de sufrir atentados, entón usaban copas de alicornio. Pois no norte de Portugal ainda conservan copas feitas de corno, que consideran de alicornio, que purifican. Bueno, xa te digo, a panoplia de obxectos de poder, de amuletos e de ritos curativos e protectores de Portugal, da cultura galega e da cultura de Portugal é inmensa e en todo caso moi similar. E despois, ata que punto podemos considerar que hoxe en día este tipo de crenzas sigue viva ou continúa a seguir viva aquí, tanto en Galicia como no norte de A Portugal, ver, ou que dicen? a maior parte de todo este patrimonio material está vinculado ás sociedades agrarias, rurais, non? Que era a sociedade galega hasta hai 30 anos, non? E ainda sigue sendo en moitos aspectos. A medida que crece, digamos, o fenómeno, a industrialización, a urbanización, se vai producindo en paralelo unha desarticulación, unha destrucción do mundo rural, non? É unha permeabilidade tamén e un proceso de aculturación. Realmente estamos sufrindo un proceso de aculturación onde estamos perdendo moitos destos aspectos, non? Da nosa cultura, pois moitas destas tradicións, destas crenzas, vanse perdendo. Fundamentalmente por 2 fenómenos. Un é que se rompeu a cadena de transmisión oral. Isto se transmitía de pais a fillos, entón a xente maior sufriu durante as últimas décadas tamén un proceso de sinalamento co dedo, non? Decir, isto son falsas crenzas, son supersticións, son tonterías, contos de vello, non? E fixeron creer que todo ese coñecemento e esa forma de ver o mundo non tiña valor porque as novas xeracións xa foron educadas nun sistema educativo, racional, estandarizado en toda Europa, non? Que non deixaba moito espazo para estas crenzas, en que sí para outras tamén mitolóxicas, non? Como eu sempre poño o exemplo, non? Que nos reímos a veces destas crenzas, destes mitos, pero creemos no mito da soberanía popular, que non se sostén baixo ningún concepto, non? E entón, deixaron de contar, por unha parte, e as xeracións novas deixaron de ter interés, non? Por eso. Entón, rompeuse a cadena de transmisión oral e todas estas historias, estes mitos, estas lendas, estas crenzas, vanse perdendo. Pero aínda así, en Galicia e no norte de Portugal, permanecen moi vivo, non? Non sabemos durante canto tempo, pero ainda, eu creo que 15 anos ou así, ainda temos tempo para seguir estudando e recollendo, precisamente porque aínda conserva moito desa estrutura rural e conserva tamén unha sociedade moi tradicional no sentido de moi arraigada a súa forma de ver o mundo, non? Antigua. E aínda está vivo. Pero en todo caso, como a cultura é algo que fluye, que se fai, que se refai, non? Que se reelabora, seguimos construindo mitos, moitas veces pensando que son mitos modernos, no tema do patrimonio material, existe agora, se falan das lendas urbanas, que non deixan de ser reactualizacións das lendas tradicionais, pero
Se antes falábamos do avistamento dun ánima nunha corredoira, agora falan da muller da curva e cousas así, pero non deixan de ser os mesmos elementos e seguimos reactualizando vellos mitos e creando novos mitos, non? Novos mitos que, como están xa tan integrados, pensamos que non son mitos, que son así, pero non deixa de ser outra forma tamén de ver o mundo dende unha clave mítica por moi racionalistas que creamos, non? En todo caso, todo este legado ten un valor incalculable para saber de onde vimos e para poder entender o que somos, non? E entender como víamos o mundo e como hai moita xente que aínda sigue vendo así e debe estudarse, conservarse e valorarse independentemente de que cada un pois despois poda creer ou non creer, non? Moita xente di que é creyente pero non practicante cando fan o cristianismo. Eu prefiro ser practicante e non crente, porque na práctica do rito se reforza a identidade e a cohesión do grupo. Despois ti podes creer ou non, pero o rito sempre é bonito.